As aventuras de Minchi. A princesa Winchiña volvía co seu cabalo de recoller flores no bosque. Ai, non creo que lle vai a pasar nada á princesa por ir buscar flores ao bosque. A ver se empeza xa a aventura dunha vez. Hola, Minchi. Que tal? Estás lendo un conto? Sí. Hoxe non te vas queixar. Vexo que a túa familia te levou á hípica. Están montando a cabalo, que divertido. Sí, vaya. A vida é así. Son unha lagartiña e as lagartas non montamos a cabalo. Así que estou aquí pasando o tempo cos meus contos favoritos da princesa Winchiña e o seu cabalo Galopín. Vale, pois non quero interromper. Sigue lendo. Vale. A princesa Winchiña volvía co seu cabalo de recoller flores no bosque. Hoxe a princesa comera uns bonitos amorados silvestres. Cando de súpeto quedou dormida enriba do seu cabalo. Os amorados estaban envelenados. Ai, envelenados, ala! E o seu cabalo, Winchi Galopín, seguiu a galope o camiño cara ao castelo. Un momento. Un cabalo pode seguir unha ruta? Claro. O cabalo é un animal que desde hai moitos anos é moi útil pro home. Seguro que Winchi Galopín sabe a ruta para levar a princesa Winchiña a salvo ao castelo e que a curen deses amorodos envelenados. Ala, que ben! Pois investigamos máis sobre os cabalos. Ai, sí, investigamos, claro, sí. O cabalo. O cabalo é un mamífero, xa sabes, os animais que alimentan as súas crías dándolles de mamar. A femia do cabalo chámase egua e as crías poldros. Os cabalos son herbívoros, consomen moita erva. Pero hoxe interésanos moito, a Minchi sobre todo, coñecer como se moven os cabalos. Este é o son cando vai a paso lento. E este cando aumenta un pouco a velocidade. É o trote. Pero a princesa Winchiña seguro que é así, o galope, que é cando o cabalo vai máis rápido. Desde hai moitos anos, os cabalos son moi útiles pro home, para desplazarse, para levar cargas, pro traballo no campo. Grazas a él, tamén se practican moitos deportes como o salto ou a doma. Os cabalos tamén están axudando a curar a moitos nenos con problemas. Grazas aos cabalos, estes nenos melloran no seu día a día. Ai, que ben! O cabalo é un animal xenial, ademais de boísimo, porque axuda aos nenos enfermos. E por iso voulle cantar unha canción. Pero antes... Ai, a canción da princesa Winchiña e o seu cabalo Galopín. Ía unha princesiña de nome Winchiña no seu cabalo o bosque de visita. Toc, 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 toro, toro, to, toc, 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 toro, toro, to, toc, toc, toc. Primeiro ia modiño, despois ia con presa, o galope no seu cabalo, de nome Galopín. Winchi, Winchi, cabalo de Minchi. Winchi, Winchi, cabalo de Minchi. Toc, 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 toro, toro, to, toc, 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 toro, toro, to, toc, toc, toc. Moi bonita, encantoume, Minchi. Minchi non, princesa Winchiña. Oh, perdón. Ata pronto, Minchi. Cabalín.